Administración de variables de sistema en MySQL. Neste screencast faremos unha introdución ás variables de sistema, despois veremos polo miúdo os tipos de variables de sistema dende o phpMyAdmin, despois veremos como se traballa coas variables de sistema dende a liña de comandos, dende o comando MySQL. Comezamos co primeiro punto, introdución ás variables do sistema. As variables de sistema van a permitirnos facer varias cousas. En primeiro lugar, ver o estado do sistema, ver toda unha serie de información de como está actualmente o sistema, e despois tamén nos permiten, por outra banda, configurar como funciona o sistema nun momento dado, tanto globalmente para todas as sesións, é dicir, para todos os usuarios conectados o sistema xestor de bases de datos, como incluso configurar o funcionamento sesión a sesión, certos parámetros de funcionamento sesión a sesión. No segundo punto vemos máis polo miúdo as variables de sistema en phpMyAdmin. Vamos a ver agora os tipos de variables de sistema con concreto, utilizando primeiro unha interface gráfica como é a do phpMyAdmin. Para isto conectámonos ao servidor. No elemento principal do menú, servidor localhost, temos estado actual. Este estado actual son variables del sistema que amosan información de como está agora mesmo funcionando o sistema, nos dá información detallada de como está funcionando o sistema. Por exemplo, desde o seu inicio, 2610 ou 2,610 consultas han sido enviadas al servidor. Son 2610 porque utiliza os puntos para os decimais, por lo tanto está en formato, digámoslo así, americano o inglés, con una coma para los miles. Admin commands e dá unha información exactamente de cantos para cada tipo de consulta, cantas han executado. Change database serían 222 veces, create database 2 veces, create user 18, create table 1, etc. Despois temos tamén máis información de outro tipo de comandos e información de consultas lentas, por exemplo. Hai un parámetro del sistema, unha variable del sistema que é long query time, que se pode configurar e que indicaría, permite detectar aquelas consultas que duran máis dun tempo que consideramos excesivo, para así poder detectarlas e tomar as medidas precisas. Entón, como vemos, hai un montón de información. Claro, non se pode facer unha explicación de cada unha destas variables. Para eso temos información no propio manual. Normalmente aquí prácticamente iremos, si realmente nos dedicamos a manter un servidor, iremos aprendendo o significado das variables máis importantes a medida que vayamos teniendo problemas. Posiblemente o teñamos que facer algún cambio. Así que as variables de estado son variables que solamente permiten lectura e dan información do estado actual do sistema. As variables, nesta pestaña estarían as variables globais e as variables de sesión, aparecen aí, co seu valor. Estas variables, moitas delas se poden configurar, poden ter un valor, se pode modificar o seu valor, ben o arranque do servizo, ou ben incluso dinámicamente mentras está a funcionar o servizo. Como podemos observar, as variables poden ser variables de sistema servidor e variables de estado do servidor. As variables de estado do servidor ofrecen información de estado do servidor e son todas globais, é dicir, afectan a todas as sesións, dan información global do sistema. Son únicamente de lectura as variables de estado. As variables de estado se poden ver na pestaña estado actual.
Temos información aquí detallada do que está acontecendo no servidor. O arte de saber interpretar esta información se consigue coa práctica repetida. Despois, as variables de sistema do servidor as hai dinámicas e non dinámicas. Dinámicas son as que se poden cambiar cando se está a executar o servicio, é dicir, cando está funcionando. E non dinámicas son as que non se poden modificar unha vez arrancado o servicio. Dentro das dinámicas temos globais, é dicir, variables que o seu cambio afecta a todas as sesións que se establezcan a partir dese momento, non as que están funcionando xa, e as de sesión, é dicir, podemos ter configurada unha variable concreta con un valor distinto para cada unha das sesións. Globais que sería compartido por todas as sesións. Non dinámicas. As non dinámicas, como decíamos antes, son as variables que non se poden modificar unha vez que xa o servicio está en marcha. Tamén as hai globais e de sesión, é dicir, que afectan a todas as sesións globais e a todo o sistema e únicamente que afectarían a unha sesión concreta. Dende a interface gráfica PHP-MyAdmin podemos ver esas variables de sistema, variables e parámetros del servidor. Temos aquí o nome da variable e o valor. Para a sesión, o valor global, como decíamos antes. Para global é que afecta a todas as sesións. O valor por sesión pode ser distinto para cada unha das conexións que hai nun momento dado contra o servidor. Entón, podemos visualizar aquí o valor para a sesión. Si difiere o valor de sesión co valor global, aparece así en laranxa, o fondo laranxa, indicando o valor da variable para a sesión e o valor global, como indica aquí. Aquí, por exemplo, hai diferencia entre o valor da sesión e o valor global. Aquí tamén. Estas variables son importantes porque permiten configurar, por exemplo, o directorios de datos o directorio de datos da base de datos, o directorio dos rexistros binarios, os rexistros ordinarios da base de datos. Permite configurar os tamaños dos búferes e das cachés para optimizar o traballo dos sistemas gestor de bases de datos e optimizar o uso da memoria RAM do sistema. Permiten configurar a seguridade da conexión ao sistema. Hai un montón de variables de sistema. Claro, cada unha ten unha función concreta. A medida que imos precisando modificar o funcionamento do sistema para certas cousas, pois vamos aprendendo o que significan algunhas destas variables. Podemos buscar información sobre as variables no manual, como no manual, en administración de bases de datos, configuración do servidor, variables de sistema. E aquí obteríamos máis información das variables, de como configurarlas, variables dinámicas. Aquí podríamos saber cales son dinámicas desas variables e variables de estado. Así que variables de sistema do servidor son as que aparecen na pestaña variables. E as variables de estado do servidor, que serían de solo lectura, pois se poderían observar aquí en estado actual. Para saber o que significan cada variable teríamos que ir ao manual e botar unha ollada para tratar de entender que significa esa variable e se nos interesa modificarla. Normalmente isto únicamente o faremos cando teñamos algún tipo de problema ou precisemos algún tipo de prestación especial ou optimizar moito o servidor, entón teremos que modificar algunha destas variables. Cando instalamos o sistema xestor de bases de datos, o asistente de configuración da instancia vai facendo unha serie de preguntas. Como resultado desas preguntas, o que vai a facer é crear un ficheiro de configuración no que se asignan valores a certas variables de sistema específicos para o tipo de configuración que buscamos. Para distinguir dentro das variables de sistema do servidor cales son dinámicas, é dicir, en variables
destas hai de sesión e de globales, e cales son dinámicas e poderíamos cambiar, por lo tanto, e cales non son dinámicas. Podemos ir ao manual, na sección variables dinámicas nos indica cales son variables dinámicas e cales son globales ou de sesión. Por exemplo, current insert é únicamente global, o tipo de valor que poden adoptar, numérico, cadena de caracteres, booleano, e despois o significado. Entonces, no manual é onde tenemos que acudir para ver o que significa unha variable en concreto. No manual temos información sobre todas estas variables. Ben, eso sería todo sobre este punto 2. Pasamos ao punto 3. Variables de sistema dende liña de comandos. Neste punto 3 imos a ver o tema das variables de sistema, pero dende liña de comandos, para ver como se pode traballar con elas. Por lo tanto, tenemos que abrir unha liña de comandos e conectarnos aos sistemas Store con privilexios suficientes para desenvolver estas tarefas. O usuario que utilizamos é root. Primeiro vamos co máis sencillo, as variables de estado do servidor. Para ver as variables de estado do servidor executamos show status punto e coma e nos amosa todas as variables. Se queremos buscar un certo tipo de conxunto de variables, por exemplo, show status like, podemos poner like como que utilizamos nas consultas SQL e metemos unha consulta con comodines like, por exemplo, todas as variables que utilicen que teñan que ver con caché, e meteríamos así, tanto por cento, que quere dicir comodín calquera cousa que teña caché, e despois calquera cousa. E efectivamente aquí aparecen unha serie de variables nas que aparece a palabra caché en todas. Se queremos buscar o mesmo para, por exemplo, directorios, o path, aquí non aparece nada, así que a sintaxe sería show status like, o show status para ver todas as variables, show status like, un patrón para filtrar e ver só aquelas variables que cumplen con un determinado criterio. Estos serían as variables de estado, es decir, variables que nos dan información do estado do servidor pero que non podemos modificar. Despois temos as variables do sistema do servidor. As variables do sistema do servidor as hai de dous tipos principais, dinámicas e non dinámicas. As non dinámicas son as variables que unha vez que arranca o sistema non podemos cambiar o valor dende liña de comandos. As variables dinámicas sí que se pode cambiar desde liña de comandos co comando set. Ben, para ver ademais, para ver o valor de unha variable dinámica temos que utilizar o comando select, mentres que para as dinámicas utilizamos show variables. Podemos executar para as non dinámicas show variables tal cual e nos amosa o valor das variables efectivamente. Como aquí aparece moita información, é incómodo traballar nesta consola, podemos facelo desde a interface gráfica ou redireccionar a saída. Como podemos observar, hai un comando que se chama t, por exemplo, metemos t e o nome dun ficheiro, e a partir agora todo o que executemos e o que salga aquí por consola tamén se guardará neste ficheiro. Show variables.
Agora salgo da liña de comandos, notepad, informe.txt, e aquí aparece todo o que me volcou o sistema sobre estas variables. Así que recordemos que o comando t ten esta utilidade. Se queremos monitorizar cando estamos traballando nunha sesión de liña de comandos, a veces pode pasar que non estamos seguros o que fixemos antes ou que na propia liña de comandos xa non aparezca o que fixemos porque non está no buffer. Podemos executar o comenzo t e o nome dun ficheiro, por exemplo informe.txt, e todo queda guardado nese ficheiro. Cando rematemos a sesión podemos ver nese ficheiro todo o que foi feito. Se temos unha dúbida podemos consultarlo. Continuando con isto, para ver as variables de sesión, executamos show session variables. Aquí nos daría información únicamente para esta conexión actual. Hay un montón de variables, por lo tanto, si queremos filtrar, tenemos que poner un patrón, pues por ejemplo, variables que tienen que ver con directorios. Pois directorio de datos que se está utilizando, directorio temporal, etc. Vou a configurar esta consola para que sea máis fácil traballar. Ben, agora é un poquinho máis fácil ver a información. Así que para ver as variables de sesión executamos, por suposto serían variables non dinámicas. Show session variables. Se executamos show variables nos dá tamén únicamente as variables de sesión. Si queremos ver variables globais, tenemos que poner show global variables. Entón aparecerá unha listaxe de todas as variables globais e o seu valor. Para saber o que significa cada variable, tenemos que acudir ao manual. Para traballar con... Así que estas variables non dinámicas non se poden modificar cando está o servidor arrancado. As variables dinámicas sí que se poden modificar o seu valor, pero tamén para ver o seu valor actual temos que utilizar select en troques de show o comando show. Entón, por exemplo, para ver unha variable dinámica, vamos ao manual, variables de sistema, variables dinámicas. Hai aquí, por exemplo, esta variable de sesión, big tables ou autocommit, por exemplo. Pois vamos a ver o valor. Select arroba autocommit. Temos que fixarnos que para ver o valor da variable dinámica de sesión ponemos directamente @autocommit e isto nos daría o valor da variable de sesión. Si queremos ver o valor da variable dinámica global, temos que poner antes global.autocommit. Neste caso teñen o mesmo valor, pero poderíamos cambiarlo para a variable de sesión con set autocommit igual a 0. Agora miramos o seu valor con select. Para global está 1 e para local está 0. Ahora é distinto o valor global que o de sesión. E ademais podemos modificar o seu valor porque é unha variable dinámica. Senón non se podería modificar.
Así que, recordando, para ver variables de estado, é dicir, o estado do servidor, utilizamos show status, ademais podemos utilizar en todos estos comandos el like, en todos os que utilicemos show. Para ver variables de sistema tenemos que distinguir entre variables dinámicas e non dinámicas. Para as non dinámicas utilizamos comandos show global variables para variables globais que afectan a todas as sesións e a todo o sistema, e show session variables ou show variables para as variables non dinámicas de sesión. Para as variables dinámicas temos que utilizar o comando select e o nome si é unha variable global con @global punto, senón @ é nome da variable. Para modificar o valor da variable utilizamos o comando set variable igual valor, como vimos en un exemplo anterior. Eso é todo. Moitas grazas pola túa atención.